Viveiros Cabaleiros empezou no meu abuelo, Juan Antonio Rodríguez Iravedra, aproximadamente nos anos 40, 42, producindo froiteiras e árboles para seto. Nosotros somos conocidos tanto no mercado nacional como no mercado europeo como uns grandes produtores de palmera, a variedade Trachycarpus fortunei. A nosa característica é, por exemplo, no caso da palmera, é un crecimiento máis lento que no resto das zonas, o tipo de terreno axúdanos moito porque é moi fértil e sale unha palmera con un tronco engrosado, folla corta, color verde oscuro intenso e dalle unha diferencia pero brutal co respecto ás palmeras que se poden facer en zonas tan conocidas como a parte máis mediterránea de España. Se tú tes un sello de Galicia Calidade, o cliente sabe que tú estás utilizando unhas boas prácticas para facer ese produto respetuosas tanto co medio ambiente como co medio humano e despois que ven, claro, evidentemente, de unha región concreta.